de norte, para otros telas de bodas. La, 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 la. En lingua galega conmemora un ano máis o Día de Rosalía de Castro, o 24 de febreiro, fixando como aniversario do nacemento da autora. Esta entidade propón desde 2010 accións para dar a conhecer a vida e a obra de Rosalía, como agasallar nese día un libro en galego e unha flor. O CEIP Eduardo Pondal lembra cada ano por esta data a escritora galega. Este ano facémolo cunha lectura musical de poemas. Segunda na que participa todos os cursos do coro. Tamén coa elaboración dunha postal que leva unha rosa e un poema que enviaremos a todas as familias para ser lida nas casas. Comenzamos pois o acto cunha biografía que lemos os alumnos e alumnas de sexto curso. Pero... Rosalía naceu en Santiago de Compostela, pero criaron a unhas tías que vivían pertiño, na aldea do Ortoño. Alí, medrou e aprendeu a falar. Como a xente do Ortoño falaba galego, Rosalía aprendeu esta lingua e as cousas bonitas que nela lle cantaba. Miña santiña, miña santaza, miña cariña de calabaza, hei de emprestar vos homens pendentes, hei de emprestar o meu collar, hei de emprestar tu cara bonita se non tendes a frontera. Ortoño aprendeu tamén a coñecer as árboles e as flores e as estacións do ano cos seus cambios, porque Rosalía andaba polos camiños e polos prados, e mollábase coa chuvia e escondíase na brete, e bebía nas fontes, e escoitaba os paxaros, os ríos, o roncho, o vento, as campás, e seguro que xogou coas bonecas de vidro. Tamén veio traballar o xente, e soubo que os homens tiñan que vira, e que as mulleres quedaban solas cos meniños e meniñas pasando moitos traballos, por iso escribiu despois. Este va a ser ya quedas. Y todos, todos serán. Galicia sin hombres que eran que te podían traer. Tes, en cambio, orfos y orfas en campos de soledad. En es que no ten fillos y fillos que no ten. Y como en Ortoño también se cantaba, Rosalía aprendeu alí muchos de nuestros cantares. Eu ben vin estar a moucho, en riba de aquel penedo. Non che teño medo moucho, moucho non che teño medo. Aqueles paisaxes e aqueles cantares ían lle axudar a ser poeta. Xa, con súa nai, viviu en Padrón, en Santiago de Compostela. A súa vida desde aquela foi moi diferente. Ía á escola, debuxaba e pintaba. Tocaba a guitarra, a arpa, a flauta e o piano. Representaba obras de teatro. Lía moito e escribía moi ben. Por iso, axiña soubo contar historias e facer poemas. Porque Rosalía foi unha grande escritora. Aos 19 anos, marchou a Madrid. Alí coñeceu escritores importantes, como Manuel Murguía, co que casou. Tiveron 7 fillos, os que criaron 5. Alexandra, Aura, Gala, Ovidio e Amara. Murguía animouna a escribir Cantares Gallegos, un libro moi importante para a nosa lingua e a nosa literatura. Recordando a publicación deste libro, celébrase cada 17 de maio o Día das Letras Galegas. Rosalía e a súa familia tiveron moi pouco acougo. Cambiaron moito de fogar e percorreron terras moi diferentes da nosa. E ela non se ofrecía en ningún lado como en Galicia. Unha tarde, alá en Castilla, brillaba o sol caldecote nun aqueles desertos villa. Claro, ardoroso e insolente, con perdón del, pois non é modo aquel de que me la xente. E secar con tales míos a pobre Iseliña Prate, as fontes e os sedentos ríos. Rosalía doíase nos versos que componía para un novo libro da dor dos que tiña que marchar, como lle pasaba a ela e aos seus. E as mulleres se quedaban sen os seus homes e nunca máis volvía a saber deles. Tedín soia a miña tea, sebrén soia o meu naval, soia vou por leña monte, soia o beso arder no lar. E xuntando todos estes poemas, publicou Follas Novas. Este é un libro moi variado. Falas das penas escondidas no seu corazón, das injusticias dos pobres, da emigración e de cousas da terra contadas como un tumor. Rosalía refírese tamén moitas veces aos nenas e aos nenos.
pola silveira errante, vexo unha meniña orfa, que triste vai marmurando. Miña virxe, que rosa fora, por que que ser rosa, nena? Lle preguntei cariñosa. E ela contesta sorrindo, porque non teñen fama as rosas. Rosalía tamén escribiu outro grande libro de poemas, en castelán, en las orillas del Sar. En mi pequeño huerto brilla la sonrosada margarita, tan fecunda e humilde como agreste e sencilla. Rosalía pasou os derradeiros anos da súa vida, na casa da Matanza, en Padrón, unha casa museo que agora visita moita xente. Está enterrada en Santiago de Compostela, no Panteón de Galegos Ilustres de San Domingos de Bonaval. Rosalía quiso lle moito a Galicia e Galicia quere lle moito a Rosalía. Lugar máis hermoso non houbo na terra, que aquel que o miraba, que aquel que me dera. Lugar máis hermoso no mundo na chala, que aquel que de Galicia, Galicia encantada. Galicia florida, calela ninguna de flores, cuberta de espumas. Pero tamén é querida e conhecida en todo o mundo. Os seus poemas están traducidos a moitas linguas. Miña dicha, volveu contigo a fuxir.